desde o Grupo Parlamentario Popular sí que valoramos positivamente e por claramente entender que é a outra maneira de encarar a política, a outra maneira de encarar o problema máis importante, como dixen, teñen os galegos, que é o do goberno de Alberto Núñez Feijóo, o goberno da Xunta de Galicia, que non só pon en marcha medidas paliativas, porque non olvidemos que o subsidio, que efectivamente ven a resolver un problema concreto, non deixa de ser unha medida paliativa, porque non permite que algunhas persoas obteñan recursos, pero iso que non facilita é a súa reincorporación ao mercado de traballo, o que non facilita é que estas persoas atopen un novo posto de traballo e se incorporen ao traballo. As medidas que ten posto en marcha o goberno de Alberto Núñez Feijóo e a Consellería de Traballo están a traballar en diferentes liñas para evitar contra os efectos da crisis, pero co obxectivo de aumentar a empregabilidade, facilitar que as persoas que están agora mesmo en situación de desemprego accedan de novo ao emprego e, en definitiva, á creación de novos empregos. E así, en resumen, como digo, unha valoración moi positiva dun xeito de facer política que o que pretende é mellorar as condicións do mercado de traballo, que o que pretende é mellorar a empregabilidade, que o que facilita é que os desempregados que non estén cobrando ninguna prestación porque a teñen esgotada se reincorporen de novo ao mercado de traballo, teñan un posto de emprego e, en definitiva, o que se persigue é destinar 178 millóns de euros á loita contra o desemprego, pero sobre todo a creación de emprego. Valoramos, desde logo, con moitísimas reservas e creemos que efectivamente outra volta máis o goberno Zapatero o que persigue é a propaganda, o autobombo e engañar os cidadáns con medidas que únicamente buscan os titulares, e frente a eso poñemos como exemplo, poñemos como digamos, outra maneira de facer política da Xunta de Galicia, do goberno da Xunta de Galicia, que con diversas líneas que afectan a todos os ámbitos do mercado do traballo, o que pretende precisamente é crear emprego e favorecer e mellorar a empregabilidade. E hoxe xa podemos comprobar que o famoso decreto polo cal se prometió a maioría dos desempregados que non cobraban ninguna prestación que
podían cobrarlo e solicitalo a partir deste lunes, xa podemos valorar que foi verdadeiramente catastrófica e verdadeiramente imposible de valorar positivamente, a pesar da súa intención, cando tantos e desempregados que acudiron por unha banda a solicitar este subsidio se atoparon con que non teñen dereito a él. Algo que ninguén lle notificara, algo que ninguén lle avisara, sino todo o contrario, porque se falaba de que todos os que estuveran en esa situación podían solicitalo. Pois ben, onte todos os parados que acudiron a solicitar este subsidio atopáronse con que unha gran parte deles, a maioría, non teñen dereito a cobrarlo, porque non reúnen as condiciones que se teñen establecido no propio decreto. Nos dixo, as persoas que están en esta situación é enorme. Por outro lado, tamén hai que denunciar, como sempre, a descoordinación absoluta, digamos, deslealtade institucional por parte do goberno Zapatero ao contar cos medios da Xunta de Galicia, do Servicio Galego de Emprego, do Servicio Público de Emprego Galego, de contar cos seus digamos, medios, cos seus recursos, sin ter para nada ningún tipo de coordinación, sin poñer en marcha ningún mecanismo de coordinación e sin ter para nada contado con dada as cifras dos afectados cando este servicio que vai a ter que, digamos, facer frente a parte da financiación dos costes de formación que se incluyen en este decreto e da organización desa mesma formación. Por lo tanto, tamén queremos poñer de manifiesto outra volta máis a descoordinación e a falta e a deslealtade institucional que traballa o goberno de Zapatero nesta materia cando fai no seu decreto uso de recursos ou utiliza recursos ou fai que se utilicen recursos públicos galegos sin contar para nada que a administración da comunidade autónoma.